detrás do telón, a beleza de Tchaikovsky. En escena, no Gustavo Freire, o seu Cascanueces máis lucense. Medio cento de alumnos do Conservatorio de Danza de entre 8 e 13 anos formaron parte do plantel de bailaríns do Ballet Imperial Ruso que interpretaron onte este clásico de conto. Escenas como ratos, os cañoneros ou a cabalería na batalla namoraron a un público orgulloso pola presenza lucense nunha obra artística de tal calidade. É a segunda vez que a compañía rusa conta con alumnos do conservatorio na representación das súas obras. O Ballet Imperial Ruso foi creado no 94 e o seu nome é unha homenaxe á familia imperial rusa, creadores dos míticos teatros Bolshoi e Mariinsky.